Nestes días de frío hai que ter moito ollo ao volante porque pode haber xeo na calzada. O plan para manter as estradas en boas condicións xa está en marcha. A conselleira de Vivenda, María Martínez Allegue, visitou en Lalín un dos centros desde os que se desprega o plan de vialidade invernal que está en marcha desde principios de novembro en Galicia. Un operativo que conta con máis de 350 traballadores e 5.000 toneladas de sal e salmoira para manter libres de neve e xeo as estradas, con especial atención àquelas situadas a unha maior altitude. Por iso, desos 5.500 kilómetros de estradas que temos de titularidade autonómica, prestamos especial atención nesta época invernal aos 820 kilómetros que temos de estradas autonómicas que teñen unha altitude superior a 600 metros e, polo tanto, onde as posibilidades de neve e de xeo é maior. Os recursos dispoñibles distribúense en 23 centros operativos, 25 silos e 13 plantas situadas en puntos estratégicos das 4 provincias galegas. Este plan invernal estará activo ata finais do mes de abril do ano que ven.